Calquera persoa dos anos 80 ou 90 lembra aquelas visitas ao butaneiro chegando á casa cargado con bombonas laranxas, unha imaxe xa case desaparecida. Ou iso pensábamos. A bombona de butano chegou a España no ano 1957 nunha época de escaseza, cando as familias precisaban unha enerxía barata e accesible. E foi toda unha revolución. Cambiou a maneira de cociñar, permitiu que a auga quente chegase ás casas e trouxo tamén as primeiras estufas para combater o frío. Co paso dos anos, a chegada do gas natural e a transición enerxética foron deixando o butano nun segundo plano, salvo nas zonas rurais ás que non chegaban outras alternativas. Pero aquel que formaba parte dos nosos recordos da infancia volve estar da actualidade. Teño a cociña de butano, o forno de butano, o calentador, o sea que perfectamente gústame o butano. En Galicia, uns 42.000 fogares urbanos apostaron por estes combustibles en 2025. Tras unha baixada en picado nos últimos 5 anos, o butano sobe de xeito exponencial. E cal é o motivo? A tormenta perfecta, o frío constante fai subir o prezo da luz e o da bombona mantense, moi competitivo. Está en 15,58 euros e día tras día saen máis de 6.000 bombonas cara aos fogares galegos. Polo momento o noso butano, o que xa dá nome a unha tonalidade de laranxa que durante décadas foi o apoio das casas máis humildes, parece que está aquí para quedar. Pois sí, nestes tempos, ademais, onde tanto custa, por exemplo, encher a cesta da compra, claro, cando chega este frío intenso, todos dicimos, a ver, con que enerxía forramos máis, Bernardo? Pois imos facer unha comparativa, Rocío, con exemplos claros. Se falamos do butano, unha opción moi común en vivendas sen gas natural, sobre todo no rural, o gasto adoita ser moderado. Un fogar medio pode consumir entre 2 e 3 bombonas de butano ao mes nos meses máis fríos. Co prezo actual, alrededor de 15,60, 15,58 para ser exactos, cada bombona, o gasto mensual sitúase entre os 30 e os 45 euros ao mes. É barato, aínda que menos cómodo. Co gas natural xa entramos aquí noutro rango. A calefacción é máis constante, é fácil de regular, pero tamén é máis cara. Nun piso medio, a factura mensual de inverno adoita estar entre os 60 e os 90 euros, dependendo do tamaño da vivenda, do illamento que teña e tamén do tempo que se manteña acesa. E logo estaría a calefacción eléctrica, que é a máis habitual nos pisos urbanos. Aquí o custo pode dispararse se non se controla ben. Ollo, con radiadores eléctricos ou con sistemas pouco eficientes, o gasto mensual pode ir facilmente dos 100 aos 150 euros, e mesmo máis en días moi fríos. Estas diferenzas de prezo que estamos a ver explican que o butano siga tendo tirón en Galicia e que a mítica imaxe do repartimento de bombonas laranxas non quede obsoleta. Foi no comprobar o noso repartidor particular, o máis sexy do termómetro, Butaneiro Cruz. Compañeiros, chegou o butaneiro. Eu penso que non tan sexy como pensabades moitas fantasías que tiña a xente, pero bueno, estou facendo o que podo por traer aquí o butano xusto aos pés do meu convidado, porque temos aquí a Iago. Iago, non sei se o fixen ben como os teus compañeiros. Pesa un pouco, non? Pesa un poquinho, Pois levamos 6.000 destas cada día a porta de cada casa, así que... A porta de cada casa, que de feito cada vez máis xente está se sumando un pouquiño a isto do butano. Agora mesmo o prezo do butano está moi ben. A canto está agora mesmo, Iago? Son tuvo un cambio de precio, ahora mesmo están 15,58. 15,58. Claro, esta pode ser unha das razóns polas que a xente cada vez se anima un pouquiño máis, non? A razón principal é precisamente o termómetro, non? A temperatura leva desde novembro cunha temperatura, digamos, fría moi constante, continua, e ademais, digamos, que o efecto precio e o efecto de ser unha enerxía moi versátil e moi áxil e de moi sinxelo implementación fixo que estamos experimentando un repunte de ventas desde novembro hasta este xaneiro importante. Hai un repunte de ventas, hai un repunte de xente que se anima, tamén as estufas poden estar provocando este auxe, non? A xente cada vez animase máis a comprar esas estufas para casa. Sí, ten en conta que se tes unha necesidade calorífica inminente, como neste caso, tes frío, é unha necesidade que tes que cubrir, unha estufa catalítica pode estar ahora mismo en que con 150 euros tes solucionado o teu problema que necesitas solucionar xa, non podes esperar ao brao a que chegue o calor, non? Entonces, digamos que ahora mismo é a enerxía máis competitiva
leva que pode ter un consumidor que necesite cubrir esa necesidade dunha maneira rápida. Daquela vos notádelo, non? Notades este auxe, notades esta subida da xente cada vez consumindo máis. Sí, o que notamos é que hai unha punta de consumo e un pico de consumo importante e moito máis incrementado de anos anteriores, onde sempre houve un consumo, obviamente, en época de frío. Non? Pois, amigos, aumenta o consumo e iso significa que eu, mi madriña, amigos que non sei se vou dar feito, vou cargar isto á espalda e vou vos levar o butano a todos. Vigo, tiembla, que chega aquí o butaneiro. Vamos!